No 2023 ábrese un novo período do programa de axudas LEADER e dende o Grupo de Desenvolvemento Rural do Salnés Ulla Umia queren estar preparados para esta convocatoria. El objeto de todas estas reuniones va a ser que el día de mañana, o sea, el día de mañana, en un futuro muy próximo, en el 23, ya tengamos la estrategia ya funcionando. ¿Quién se va a beneficiar de todo este trabajo? Pues todos los proyectos que se vayan presentando, tanto por asociaciones, por entidades culturales, por ayuntamientos, por asociaciones que hagan actividades no productivas, etcétera. Onte en Cambados o GDR reuniu as mesas sectoriais cultural e de mozos. Un dos requisitos desta nova convocatoria é incrementar o número de membros da xunta directiva dende os 19 aos 21, algo que conseguiron grazas á incorporación de Arousa Moza e o Batuqueiro. Consideramos que formar parte do GDR pode darnos ese impulso para continuar e mellorar eses servicios ou esas actividades que nós podemos dar na nosa parroquia ou na zona do rural. Con esta incorporación de novos membros, seguramente lle tomemos o pulso máis todavía a esta realidade rural na que nos desenvolvemos os 16 concellos do GDR Salnés Ulla Umia. Tamén se uniu á directiva do GDR o Concello de Portas, algo que se fixo oficial na mesa institucional celebrada onte, cumprindo así o requisito de incorporar novos membros entre os municipios. O feito de que un concello como Portas, pertencente á comarca do Ulla Umia, teña dado ese paso adiante, permite e favorece esa proporcionalidade no reparto que hai entre os distintos concellos que conforman o GDR á hora de facer aportacións. Para dar conta destes cambios, o Grupo de Desenvolvemento Rural celebrou a Asamblea Extraordinaria coa mirada posta na nova convocatoria líder 2023-2027. Estará dotada con máis fondos cos que mellorar os datos conseguidos na anterior edición. En el 14-20 hemos subvencionado 70 proyectos con una ayuda de 3 millones, más de 3 millones, 3 millones coma dos, y esto ha supuesto una inversión en la comarca de 6,6 millones y a su vez también ha generado y consolidado 170 puestos de trabajo. Y esta es la premisa principal del programa, el tener trabajo en donde tú vives, tener tus servicios y poder disfrutar del rural. Nun futuro próximo o GDR reunirá todas as mesas sectoriais para recoller as súas ideas e iniciativas para a comarca. O resultado da posta en común será a estratexa de desenvolvemento local participativo, coa que agardan conseguir a maior contía posible de fondos europeos.